Gracias. Bueno, pois comezamos con rolda de prensa de Pablo Antas, xogador da Sociedade Deportiva Compostela. Procedimento de sempre, pedides a palabra e a vosa disposición. Iván. Bueno, Iván, Correo Gallego. Aí estaba o ascenso, pero costou, eh? Home, sabíamos que iba a costar. Non sabíamos cal iba a ser o guión do partido, pero bueno, tiñamos claro que iba a ser un partido moi apretado. Ao final puxémonos por detrás no marcador e bueno, eu creo que nos veu hasta un pouco ben, non? Eu creo que fomos o Compos de todo o ano, ese Compos dominador, con balón, bueno, estamos moi contentos, ao final sabíamos que coa tensión do partido ao final o conseguir o empate, pois bueno, igual perdemos un pouquiño esa identidade, pero bueno, a tensión, sabíamos que tiñamos que parar o ritmo do partido, bueno, eu creo que estivemos ben. Tanto que levamos tamén falado con este playoff de elementos novos como as pausas de hidratación, todas esas interrupcións, nun caso como o de hoxe tamén xogaron ao voso favor. Bueno, non sei se xogaron ao noso favor. Eu creo que a partir do gol estivemos moi ben, eu non saímos mal, pero bueno, ao final ese gol sempre che trastoca un pouquiño. Hasta o parón eu creo que o equipo estuvo moi ben e ao final da primeira parte tamén. Ao final as pausas son as que son, sabíamos que había que xogar con eso, cos tempos do partido, e bueno, eu creo que os manexamos moi ben. Robert. Roberto Carlos Carballo, en directo en Galicia en Clave. Pablo, cando vas polo penalti, pásache pola cabeza que podes entrar na historia do Compostela se marcabas? No, a verdad que non. O único, preguntei a Primo, porque ao final pois, a veces tíraos tamén el, entón dixo que o tirara eu, tirei no, con confianza, ao final moitas veces quedámonos ao final dos partidos, dos entrenamentos a tirar así penaltis, con Pato sempre teño unhas competicións así de risa, e bueno, dáseme ben, entón, bueno, pois tireino con confianza, estaba confiado de marcar. E agora en frío, tío, porque os titulares van ser para Iago Iglesias e para Pablo Antas por ese penalti. O sea, todo o traballo de todo o ano, pero vas quedar aí nos anais da historia. Bueno, eu creo que eso ao final é unha mentira. O traballo é de clube, dos xogadores, do corpo técnico, da directiva durante moitos anos. Eu levo aquí un ano, pero o clube levaba buscando este ascenso pois catro, eu creo que o traballo viuse reflexado. Eu creo que ao final sempre nos quedamos cando conseguimos ese éxito nese momento, nese pantallazo final, pero eu creo que isto é mérito de moita xente que leva moitos anos, estes xogadores que estiveron, o día do Salamanca, o día do Alavés, eu creo que, bueno, o Compos merecía este ascenso, ao final conseguímoslo nós. Pablo, contanos, como está sendo a trastienda? O que non estamos vendo agora mesmo do vestiario, xa pasou o míster pola ducha, que pasou, que está pasando aí, que vai pasar? Bueno, ao final, nada, estamos coas míticas celebracións, bailes, risas, as míticas coñas entre os compañeiros, duchamos ao míster, ao segundo, a Rodri, a Edi, bueno, ao final vámoslo a celebrar, será algo distinto a outras veces, pero bueno, celebrarémoslo seguro. Algunha promesa por conseguir o ascenso? No, non son de promesas eh. A promesa é que eu creo que este en vez de ser o colofón, eu creo que ten que ser o primeiro paso, ou un paso máis do Compos, non? Para seguir crecendo. Eu creo que o clube está apostando moi forte por todo, eu creo que a nivel de estrutura pois ten que seguir crecendo, estamos no sitio idóneo, e oxalá seña o primeiro paso para este futuro do Compos. Unha pregunta máis? Vale, grazas. Para extrañar a casa. Sí, a ver se o atopo, que non estaba no vestuario. Eh? Que a ver se o atopo, que non estaba no Vale. Un rato, pues estaban montando bastante barullo. Iván, o que queiras..